Esta noite estreas en esta canle o programa de actualidade Ágora, conducido polo escritor Pastor Rodríguez. Ágora emitirase cada mércores ás 10:15. Tratanse nel os temas máis destacados de Galicia e das comarcas, un programa de entrevistas que achegará a realidade dos concellos e Galicia aos cidadáns. Como primeiro convidado vai ter o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz Rivas, co que tratará temas relevantes para o concello de Ribeira e para os seus cidadáns. Emitirase o remate do informativo. Agardámosvos.